a todos e a todas. Bo día a todos e a todas. Hoxe conmemoramos o Día para a Eliminación da Violencia contra a Muller, que se celebrará mañá, 25 de novembro. Acabamos de escoitar a interpretación da canción Every Breath You Take por parte do alumnado do coro do IES Salvador de Madariaga. Esta canción, que a simple vista parece unha canción romántica, esconde detrás un amor obsesivo, onde os celos e a vigilancia da persoa que dis querer están presentes. É unha historia dunha persoa controladora e siniestra, que observa cada vez que respiras, cada momento que faz. Por iso, pensamos que é adecuada para isto. Mostra o que non queremos, o que recitamos e en contra o que queremos loitar. A través do alumnado do membro do equipo de dinamización da lingua galega, imos coñecer algúns dos testemunhos reais feitos por mulleres vítimas da violencia. Abalanzouse sobre min e non podía respirar. Ao ser maltratada, rouboume todos os instintos para poder reaccionar aos malos tratos, pero non puido roubar o instinto de nai. Oín ao meu neno de 9 meses chorar. Eu fixen o que el quería, pero esa noite usei todo iso para levar aos meus fillos, metelos no coche e ir presentar unha denuncia. Chamei a ese número de teléfono para ver se me podía separar, aínda que o meu home non quixera. É surrealista, pero non me decatei de que era unha muller maltratada. Son intelixente, pero non sabía que estaba a ser maltratada. Esa noite, o meu home quería que asesinase un compromiso de que seguiría casada con él, aínda que me pegase. Despois de 11 anos, díxenlle que non querías que me pegase máis, que era mellor que nos separásemos, que aínda podía ser feliz. Díxome que o noso era amor moito, e que nunca me podería separar del. Díxome, reza que esta pelexa a vai gañar aquel que quede vivo dos dous. Escoitaba a cortina da porta moverse e o meu corazón latexaba moi forte porque sabían que estado viña e o que ia pasar. Aguantei 25 anos, díxenme que ia cambiar, pero non o fixo. Non esquezo o día en que unha veciña me preguntou por que non o denunciaba. Respondín que non quería que os meus fillos tivesen o seu pai no cárcere. Díxome, entón, que eu prefería que a súa nai estivese baixo o terra no cemiterio. Fíxome pensar moito. Pola noite bebía e eu, mentres tanto, facíame a dormida. Borracho, viña ao meu cuarto, alumeábame coa lanterna do seu móvil nos ollos e dicíame: agora divórciate, vaste cagar, non só ti, senón tamén a túa familia. Era como vivir cunha persoa descoñecida e completamente fora de control. Sempre gardaba un coitelo entre o canapé e o colchón e dormía enriba. Incluso tiven que comprar un bolígrafo que gravaba e deixalo na mesa de noite para que, se algunha vez me pasaba algo, houbese probas. O pesadelo chegou a un punto no que mesmo pensei: espero que me pegue e poida amosarlle os golpes a un xuiz. Primeiro, parece home da túa vida, que ven coidarte e salvarte. Cando saímos de festa, tiña moito cuidado con quen saudaba, se bailaba. Foime controlando ata que aos 6 meses deu o primeiro bofetón. Pasaba toda a tarde bebendo e xogando as cartas, que sempre lle gustou moito. Cando chegaba a casa atopaba un motivo de discusión.
Se a comida estaba fría, porque estaba fría. Se estaba quente, porque estaba quente. A cuestión era pegarme. Ás veces sentábase nunha cadeira e dábame co pau, ata que eu tiña que darlle a razón, porque xa non podía máis. Póñome a tremer cando ladra o can que temos, porque sabemos que ven el. Eu pecho as portas e aínda trememe as pernas cando vai por aquí. Estamos aquí para rexeitar este tipo de comportamentos, de actitudes de violencia. E para iso, imos ler o manifiesto elaborado polo alumnado do centro neste día. E viviron felices e comeron perdices. Así rematan moitos dos contos que lemos de pequenos, onde un príncipe forte e valente acaba salvando e bicando a unha débil princesa vestida de rosa. Pero, que é o que ven despois? Hai realmente un final feliz? Non o saberemos nunca. Por isto, temos que ver o que ocorre nas nosas historias, en cada unha das nosas vidas. As mulleres foron tratadas durante moitos anos como un obxecto demasiado inocente ou inxenuo, como para ser valoradas do mesmo xeito que os homes, incluso nos contos infantís. Por iso, é hora de que pensemos en dar un paso cara adiante para conseguirmos así reescribir o final perfecto. Mañá, 25 de novembro de 2023, celebramos o Día para a Eliminación da Violencia contra a Muller, posto que este tema sigue estando de actualidade nas nosas vidas. Este ano faleceron 53 mulleres en más da súa parella, que suman un total de 1.231 mulleres en España desde o ano 2003. Pese ao que poidamos escoitar, a violencia de xénero sigue presente nos nosos tempos. É unha chispa sen apagar que pode provocar un gran lume. Dicimos non á violencia, porque ninguén ten dereito a pegarlle a ninguén. Ningunha parella ten dereito a maltratarnos polo simple feito de ser a nosa parella, nin física, nin verbalmente. Dicimos non a ter medo polas noites a volver a casa, porque non importa a hora que sexa, nin os horas que esteamos pola rúa. Temos que ser capaces de camiñar sen problema, sen mirar atrás, de chegar a casa sen avisar de que chegamos. Dicimos non á violencia contra a muller en todas as súas manifestacións, tanto no cinema, na literatura, nos videoxogos. As mulleres non son inferiores e por iso non debe ser tratadas así. Non nos gusta que se emprega a violencia contra a muller para chamar a atención en campañas publicitarias ou nos medios de comunicación. É un tema moi serio co cal non se debe bromear. Non serve para aumentar audiencias nin serve para entreter. Dicimos non ás desigualdades entre homes e mulleres. Temos os mesmos dereitos ante as tarefas no fogar, ante as responsabilidades como nais ou pais, ante os tempos de ocio ou descanso. Non somos escravas de ninguén nin inferiores a ninguén. Dicimos non á privación da liberdade das mulleres, ás agresións sexuais, ás ameazas e a todo tipo de coacción por parte de calquera persoa, pois somos defensores da liberdade e da igualdade. Hoxe queremos decir non a cada novo caso de violencia contra a muller, a cada asesinato, a cada ameaza e a cada prohibición, a cada caso de desigualdade. Oxalá pronto teñamos que decir que non existe este tipo de violencia. Oxalá algún día non teñamos que recordar neste día todas esas vítimas que acabaron en más das súas parellas. Farémolo por elas, no seu nome, no desas mulleres loitadoras que un día non poideron máis, para que non volva a pasar. A continuación, o alumnado de primeiro da ESO vai facer un lazo humano como símbolo de unidade e desaprobación da violencia contra a muller. Vamos a hacer agora un minuto de silencio en lembranza de todas as víctimas.
acto, o coro de instituto vai interpretar a canción que xa é considerada como himno neste día, A Porta Violeta. Nela, denúnciase a violencia de xénero e pretende animar as vítimas para buscar axuda e salir da situación que están vivindo.